Bueno, eu sou un placer, bueno, artísticamente Asmed, como produtor aquí normalmente de temas en gallego. Bueno, pois últimamente está pois crecendo bastante por nomes que están sonando últimamente bastante duros. Home, eu creo que eso é bo para todo o mundo que fagamos música nese idioma, que nos beneficia a todos. Non hai como rivalidades entre xente ni nada, todos vemos como bo todo o que aporta os números ao idioma. Pois, bueno, fai un ano aproximadamente sacamos o noso primeiro disco en gallego, que é Porcos e Diamantes, producido mitad a mitad por min e por Chus, que é outro integrante do noso grupo. Bueno, contamos con colaboracións como o Represa, Big Meu, o gallego e o portugués. Vivir da música ahora mismo está complicado, pero tanto en gallego como en español en general. Pero en gallego, pois, dentro duns anos sí que irá crecendo, si sigue progresivamente como ahora, pero de momento está solo uns contados poden vivir guai da música, pero bueno, eu creo que o que che dixe que beneficia a todo, porque non vemos o disco como facemos un disco e tal, cada disco é como unha experiencia, sabes? Ten a súa forma de facerse distinta ao anterior e esas cousas. Facelo con amigos pois sempre facilita todo, sabes? O rollo que teñas e todo, non é como robótico, sabes? Nin forzado, eso notase no resultado, evidentemente. Pois avanzou en eso, de que tamén axudou moito as redes sociales, o boom do TikTok e todo isto, de que se empezara a facer música en galego comercial tamén, para que haya figuras como Nove Louro e xente que está sonando así con eses números, pois para o resto de artistas que estamos metidos na movida, pois evidentemente é importante porque vai impulsar o idioma, sabes? Eso, en plan, o idioma dentro da música, falo. Deixase de ver como gallego como unha lingua que só se pode escoitar dentro de Galicia e tal, pero que xa o están levando para fora de Galicia, eso facilítanos a todos.